a todos os libroneses e libronesas de YouTube. Hoxe vamos falar do libro que estuvemos lendo estas últimas semanas de vacacións de Navidad, e feliz ano a todos por primeira vez este ano, que este libro é de Maite Carranza e chamase El aliento del dragón. Maite Carranza é gañadora do Premio Nacional Infantil e Juvenil de Literatura. Este libro é moi bonito e moi recomendable, pois trata a historia de un xoven, Antoni Gaudí, fabula un pouco e mezcla tamén cun tema policíaco de novela negra, un pouco introducción juvenil da novela negra. É un libro moi recomendable, nos o limos e recomendamos que vos fagades o mesmo. E vémonos na próxima. Adeus!